hospital é un símbolo do que está a pasar na sanidade pública. Están recortando, privatizando dereitos, dereitos adquiridos durante moitos anos pola loita e pola defensa dos nosos intereses, os intereses da maioria social, e con estes recortes estamos tendo unha perda moi importante que quen máis a vai a sufrir son as persoas enfermas, as persoas que teñen máis necesidade de sanidade, que van a ter unha importante barreira económica para acceder á sanidade cos copagos e repagos que temos. Nesta cidade de Vigo, a xente que ven a denunciar é o perpetuo engano que nos somete a Consellería de Sanidade dicindo que o hospital está en construción e, ademais, que este hospital vai a ter os mesmos servizos que o proxecto inicial, cando eso non é verdade, nin ten financiamento, nin a día de hoxe se coñece o proxecto definitivo de redacción do hospital. E a información que temos é que ese proxecto ten recortes importantes que van a mermar a calidade asistencial e a confortabilidade dos pacientes con respecto ao proxecto inicial. Estamos con un nivel de paro altísimo e inda por riba. Bueno, pues os recortes na sanidade nos afectan con un recorte importante en este momento no hospital de área, non, que se está construindo na nosa cidade e que vai a ser para toda a área comarcal, non? Bueno, a verdade é que queda prácticamente en mínimos e o que estamos a ver últimamente é incluso a propia atención que temos sanitaria, bueno, tanto no Hospital Seral como en Povisa, donde as colas se fan eternas, donde a xente non é ben atendida, bueno, e que están pasando cuestións como as que están pasando, incluso a morte de unha persoa, non? Hai que parar, hai que parar o Partido Popular. A mesma merda, E dicimoslo ben claro e ben alto a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade e o presidente Feijóo. A sanidade non se vende, se defende. A sanidade non se vende, se defende. En definitiva, Aresnetre de Vigo non pode aturar máis esta situación. É unha necesidade evidente que necesitamos novas infraestructuras sanitarias, é unha necesidade evidente que necesitamos que se faga ese novo hospital que era un proxecto estratégico para a Sanitaria de Vigo e non o que están facendo, un hospital privatizado, que ademais, ao final, vamos a financiar todas e todos, vamos a pagar os créditos que vai a pedir a Xunta para darlle esa empresa privada, a empresa privada vai a facer o hospital e vamos a ter que pagar un canon, inda por riba, é dicir, o vamos a pagar dúas veces un hospital moito máis caro e con menos servizos. Este modelo de financiamento é o que tiña que utilizar a Consellería e o Goberno do PP para facer hospital público con cargo os orzamentos e aproveitando estes fondos europeos e non cederlos a empresas privadas para que saquen un lucro a costa de algo tan importante como é a saúde das persoas deste país. É importantísimo que en isto nos sigamos mobilizando e que o Partido Popular de aquí o que temos de unha vez por todas. Non se pode aguantar moito máis con estas políticas de recortes que afectan non só a educación, que non só afectan o traballo, sino que tamén afectan a propia saúde dos cidadáns e das cidadáns. Esta manifestación o que quere decirlle a Consellería de Sanidade é que rescate a concesión por incumplimento de contrato da empresa concesionaria, que rescate a concesión e que faga o hospital público que Vigo necesita, que toda a súa área sanitaria necesita para o 100% da cidadanía e con todos os servizos. Estamos en loito. Feijóo, escoita. Estamos en loito. Escoita.